chamado Grupo Mineiro de Santa Comba agrupa un conxunto de 7 concesións mineiras outorgadas entre 1942 e 1947. As minas foron explotadas a iniciativa da ditadura franquista e postas ao servicio do fascismo dos nazis alemáns. No grupo explotouse fundamentalmente o wolframio e estaño por diversas concesionarias, principalmente nas zonas denominadas Carmen, Carballeira e Santa María, con intensas labores subterráneas e a céu aberto. Tratándose dunha explotación de minería metálica con importantes cantidades de sulfuros, arsenopirita, calcopirita e pirita, xeradores de drenaxes ácidas de mina, a mina ten producido e continúa producindo importantes impactos ambientais, particularmente asociados ás verteduras destas drenaxes de mina e a súa acumulación xunto cos finos nunha serie de balsas de residuos mineiros que ocupan unha superficie aproximada nin máis nin menos que de 8 hectáreas ao sur das instalacións de lavado. No ano 2007 prodúcese unha transmisión de dereitos mineiros á empresa Incremento Grupo Inversor SL e posteriormente, co paso dos anos, acabará nas mans de Galicia Tin Antunsten SL. En agosto de 2009, un enxeñeiro de minas da Xunta de Galicia informaba sobre a necesidade de someter a actividade mineira do Grupo de Santa Comba á avaliación de impacto ambiental. A pesar deste informe, os proxectos de explotación e plan de restauración do Grupo Mineiro Santa Comba nunca foron sometidos á avaliación de impacto ambiental, de modo que a empresa concesionaria non dispón de autorización ambiental para realizar a actividade, e moito menos dispón de autorización para o baleiramento das plantas inundadas e vertido sin tratamento desas augas ao dominio público hidráulico. Entón, pois, a Unión fai a forza, entón, pois, por iso é que creamos unha plataforma, porque plataforma de Versalles, minería destructiva, non. Barilongo é un pouco como a, o Congo, é dicir, somos unha especie de que, pois eso, que nos damos as materias primarias, e ao final non repercute nada, porque queremos que ter moito máis tránsito de camións, que por certo, a estrada sin arrasar despois de tantos anos, máis ruído, máis problemas, máis contaminación, e ademais que é algo moi importante, que como denunciou, creo que foi Ecologistas sin Acción, se non me lembro mal, non? Que se é máis petón do lobo, houve tamén, pois hai problemas co tema das balsas, polo que se puido ver, das imaxes. A auga, é dicir, todo o que sai daí, vai á terra, filtrase na terra, vai ao río, e do río vai á fonte, e da fonte ven a nosa villa. Significa que, pois, que tenemos unha contaminación no corpo, e automáticamente eso co tempo vai acumulando, e dende que entra no corpo xa non sai. Recentemente tivemos noticia de que a empresa responsable do Grupo Mineiro Santa Comba estaba a realizar o baleirado das plantas inundadas mediante achique forzado. E estas augas residuais industriais de mina circulan por diferentes canalizacións a balsas ata verterse ao rego da Braña Ancha cara ao sur do punto de bombeo. As augas residuais de mina que están a ser bombeadas levan acumuladas no interior desta case 30 anos deste final dos anos 80, contendo con toda a probabilidade altas concentracións de metais pesados. As evidencias visuais da contaminación por metais pesados son claramente perceptibles no transcurso dos 6 km do rego da Braña Ancha, desde as instalacións mineiras ata a súa confluencia co río Xallas. Durante este recorrido e ata a confluencia con este hai diversos puntos onde se observan precipitados metálicos en prados. A minería metálica converteuse nunha ameaza ambiental sen precedentes. As novas tecnoloxías multiplicaron a demanda de minerais e terras raras, causando un desaforado auxe do extractivismo mineiro. Se a minería tradicional xa estivo detrás de moitos desastres ecolóxicos, agora os riscos son moito maiores polo novo modus operandi deste sector. As empresas matriz crean microempresas pantalla descapitalizadas, a través das cales acceden ás concesións de prospección e posterior explotación, para o cal solicitan subvencións e créditos sobre producións futuras. Busca resultados a corto plazo, cos que poder inflar o valor das accións, evitando os custes dunha explotación estable. O desastre só é cuestión de tempo, e cando este chega, e con elas as sancións e as indemnizacións, quebran a empresa, eludindo así a xustiza.
que eu hasta o que mira, sei, eu creo que... É que hasta a casa das oficinas onde están, creo que era... Creo que era sea a división. Si, sí, andara por pero aí. Pero era do monte comunal ou que? Era monte de veciños, monte de veciños. Monte de veciños. Todo, onde está eso... E son onde están todas, está de pozo? Si, sí, todo para lá, é monte veciñal. Queda que da pista para lá, sigue sendo do pozo. E os señores tamén están en monte comunal, então? Si, sí, sí, está en monte comunal. Sigue sendo do pozo, da pista para lá, pero este todo, esta parte toda aquí, que é supostamente das minas, foi a que eles, aí a base de contratos, de alquileres e tal, nos foron quitando. Alquileres que o renovo aparece, claro. E onde está este? Había unha cascada preciosa. Eu acordo-me de que era unha nena, tiña 13 anos. E de feito viñamos os animales ao monte, porque era un monte veciñal. Mira o lago desde arriba. Esta era a cascada que había aí. Había un desnivel, non sei que altura se vou aí, de segunda estaba. E ao vir isso deixaron así e taparon unha cascada. Aí son os restos da antigua mina de Caolín. Así mira como o deixaron, imagínate ti. Cando abandonaron todo, os filóns abertos e todo, nin señalizados nin nada. Agora, a complacencia e a xitude da Xunta súmase a do goberno estatal. Coa súa folla de roteiro para a minería, o Ministerio pretende facer unha transposición das políticas europeas ditadas polo lobby mineiro, co obxectivo de minimizar a oposición social, lograr legislación máis favorable para a tramitación express de proxectos mineiros e facilitar o financiamiento público de proxectos altamente especulativos. A única aposta realista é un cambio radical cara a minería urbana, cara a reciclase integral, máis tendo en conta que a día de hoxe a reciclase de minerais como litio, telurio ou terras raras está por baixo do 1%.